Actualmente estás vivindo soa ou...? Cos meus pais. E ti? Sí, eu tamén cos meus pais. Somos jóvenes, non pasa nada. Gustaríache independizarte en algún momento ou...? Eso cando empecé a traballar agora non... Eu estou na casa ben. Que aparte a mí cociñar non me gusta nada. Así que... O sea, me gustaría ir vivir só, pero claro, cunha parella. Vale. Anteriormente tiveches algunha parella? Sí, tuve varias. E esa parella ou as parellas que tiveches presentachedas aos teus pais? Presentei a alguna parella, pero claro, cando xa levábamos un tempo. Presentar a alguén e logo, a lo mellor, a 2 semanas ou así termina. Sí. Eu para presentar a parella aos meus pais, máis ou menos un mes ou así de relación ou tal. Miña relación máis larga serían 4 meses e algo. Bueno, é bastante tempo, a verdad. Un mes a mí ya me parece un tempo bastante bo porque, claro, ya nos conocemos, ya llevamos un mes, tal, no es una semana. Como describirías a parella que lle gustaría aos teus pais que tiveses? Muy trabajador. Lo de cociñar, porque saben que yo cociña, ¿no? A ver, a verdade é que, seguindo os pasos, eu creo que defendo. Cosas frikis, videoxogos ou así, por meu irmán. O seu irmán pode estar tranquilo porque ao mellor podemos compartir algo relacionado co friquismo. A mí tamén gustame moito os xogos e os videoxogos. Xogo a bastantes, a verdade. É a afición en que máis tempo lle dedico. A mí os videoxogos non me gustan nada, pero nada, nada. Eres mi chica ideal, a quien quiero querer. No pareces real, preciosa mujer. Falando da túa relación ideal, como sería? Facer moitos plans juntos. Que yo estar en casa non me gusta. Eu son bastante de estar na casa, pero claro, porque non teño con nadie co que sair. A verdade é que non me gusta moito facer plans eu solo. Sempre necesito que ir con alguén. Pero podes ir só e coñeces a xente. Non me atrevín a dar ese paso ainda. É que costame a vida. A ver, eu creo que é moi importante pasar tempo con ti mesmo. Me aburro, o sea, gústame compartir as cousas cos demais. Se non o fago, pois prefiro quedarme na casa e estar eu só. Eso é traballar pouco a pouco na túa confianza, tal. Claro, tamén gustaría meter unha parella precisamente para eso.